este un desayuno para poñer en valor, para dación de cuentas, para que a xente saiba que a Deputación de Pontevedra está en Vigo, aposta por Vigo, inviste en Vigo. Temos feito un grande número de firmes en parroquias, en todas as parroquias de Vigo. O carril Bicitéis Centro, onde a Deputación de Pontevedra aporta unha suma moi importante para o seu desenvolvemento. Creamos a Cátedra de Feminismos 4.0, que está sendo unha gran referencia. A plataforma Descubras, que se lanza en Vigo, os premios Sofía Novoa. Montamos unha escola de letras, a única que hai en Galicia e das poucas que hai no Estado, con obradoiros que desenvolvemos tamén con a Editorial Galaxia. As nosas galas de turismo, vostedes as coñecen perfectamente, son, la verdade, que moi potentes. Ademais, as facemos da man do sector, recoñecendo o sector. Logo, no deporte, as subvencións particulares que desenvolvemos, financiamos a todos os clubes de todas as disciplinas en Vigo. 1.530 axudas nestes 6 anos. Quería falar moi particularmente de SmartPeme. Máis de 300 obradoiros formativos no que participaron 3.500 persoas. 2.300 asesoramentos. Seguimos promovendo actividades sin parar na sede de Vigo e cunha presencia histórica como nunca tivo a Deputación de Pontevedra nesta cidade.